Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Con motivo do 80 aniversario do Obradoiro de Gaitas Seivane, este vén de sacar unha nova gaita que non deixou indiferente a naide, a gaita multibordón. E para iso vamos a ir ao Obradoiro de Gaitas Seivane a coñecela un pouquiño máis para saber como é o seu funcionamento. Pero antes de comenzar, permitídeme recalcar un par de puntos. Esta gaita é unha gaita que exixe un mínimo de coñecementos sobre tonalidades para poder sacarlle o máximo partido, que de feito tomei a liberdade de chamala gaita de conservatorio polo nivel de exixencia que ten para o gaiteiro a hora de poder usala e poder combinar de forma correcta os seus bordóns. E a segunda é que esta gaita parte como base dunha gaita tradicional, como así non lo fan saber dentro do propio Obradoiro. Dito isto, vamos xa hasta o Obradoiro de Gaitas Seivane a coñecer máis a fondo a gaita multibordón. Hola Álvaro, moitas gracias novamente por participar en Tradigaita. Encantado, Teo. Hoxe vamos a falar sobre esta nova proposta do Obradoiro de Gaitas Seivane. Entonces quero que me digas como se chama esta gaita, para que está pensada e o porqué desta gaita. Bueno, pois esta gaita é a gaita multibordón 80 aniversario. Quixemos facer esta gaita para celebrar os 80 anos facendo gaitas. E o porqué, diría por doble motivo. Unha, porque os punteiros nas últimas décadas e sobre todo nos últimos anos foron evolucionando moito, sobre todo no modo menor e tamén na extensión de cara á segunda octava, co cual incitou moito os gaiteiros a tocar en novas escalas e novas tonalidades. E por outro lado, hai pezas tradicionais que se viñan tocando ca gaita actual, pezas que están noutras tonalidades e que realmente non encaixaban ben. Solo era frecuente ver a moitos gaiteiros sustituindo pezas do ronco, añadindo pezas na ronqueta, sustituindo unhas por outras para adecuar a tonalidade da peza a tonalidade da gaita. Entón, por outro lado, os gaiteiros con novas composicións para outras tonalidades, facendo o mesmo. Entón, nós quixemos facer unha gaita que tuveran todo aquí nun, dado que esta gaita ten varias tonalidades e pódese configurar de distintas maneiras según as necesidades de cada gaiteiro. Vamos a entrar un poquinho máis en detalle sobre esta gaita e vamos a empezar falando sobre o punteiro. Cóntame, que ten este punteiro? Bueno, este é un punteiro, digamos, partindo dun punteiro estándar, é un punteiro que leva añadido o seitoro, que moitos dos estándares xa o levan tamén, e a parte desto, leva a sensible e a subtónica, e a parte deso, leva a tónica regulable, o sea, que pode regularse un pouco en altura, un pouquiño, arriba ou abaixo. E agora vamos a falar da característica máis importante desta gaita, que son os bordóns. Como me dicías antes, esta gaita non está pensada para tocar con todos os bordóns abertos. Pero explícame, que ten de especial estes roncos para que non poidamos tocar con todo aberto ao mesmo tempo? Bueno, claro que non poden tocar todo aberto, porque cada un está no seu tono. Home, máximo, hai algún caso que podes tocar con dous, ou máximo, en algunha combinación, podes tocar con tres, pero isto é para tocar en distintas tonalidades, para ir según a tonalidade, abres uns e tocas unha tonalidade, cambias de tonalidade e cerras ese e abres outro e así sucesivamente. Para cambiar de tonalidade temos unhos tapóns que serven na ronqueta e no ronco. Contame, como se chaman estes tapóns e que función teñen? Isto chamámoslle obturadores. O sea, aquí
no ronco vai un, o sea que neste caso esta gaita é en do, o sea, o destapalo, isto vai debidamente calculado a unha distancia e en diámetro, que o destapalo pois salta un tono, o sea que en vez de dar do, salta a re. O mismo faría a ronqueta, que salta, está dando do, o destapalo saltaría a re. Aquí temos outro, que neste caso é unha ronqueta en sol, saltaría a la. Por outro lado, pois, temos unha ronqueta en fa, e por outro, pois, temos un chión en sol. Nesta en concreto, pois, podemos tocar na tonalidade base da gaita, que é do, fa, re menor, sol e la. E despois hai outras configuracións, como pode ser el mi ou pois, a demanda do gaiteiro. E xa para rematar, podemos pensar que esta gaita se pode parecer a algunha outra gaita da península, como pode ser o sac de Llemés, pero contame, cales son as súas diferencias e quizá que gaita crees que se pode aparecer máis? Hombre, pois co sac sí que hai moitas gaitas que se poden parecer. A ver, co sac, eu conocín o sac de hai 30 anos, a verdad que o parecido pois é simbólico, non? O sac que eu conocín pois era pois un ronco colgando por aquí e dous elementos aquí cegos, o sea, que non emitían sonido. O punteiro salía por aquí. Posteriormente sí que se lle agregaron a eses cegos, sí que se lle furaron e agregáronse dúas ronquetas. Hoxe en día pois hai dúas versións e sí que hai unha pois moi parecido a isto, que salen, o sea, o que é o ronco sale por aquí, con eses dous, que salen tres aquí. Pode ter certo parecido, pero eu tampouco lle vexo. Nos construímos gaitas catalanas tamén creo que puñamos o noso graíño de area aí. Tuvemos moito cuidado en que non houbera ningún parecido, porque nos mantuvemos o ronco da gaita galega aí. Isto é pois unha derivación da gaita galega, isto é unha ampliación sobre unha gaita galega. Na gaita galega pois, teríamos a ronqueta, teríamos o chión, se acaso. Pois, como ben digo, pois esta é unha ampliación. Parecidos, pois hai a zampoña italiana, a sordelina. Eu parecido no fin, na finalidade, compararía máis pois ca musette francesa, donde sí que podes ir cambiando os bordós según a tonalidade que queiras tocar. Esa sí que lle vexo nese aspecto, sí que se parece máis, que é outra cousa, porque a musette é unha gaita cortesana, o sonido é pianísimo, o sea que esta é unha gaita potente, o sea que eso creo que as diferencias ou que me preguntabas que é obvio que non se parecen en nada, non? Para ir rematando, simplemente nos queda probar a gaita. Comezaremos probando cos obturadores do ronco e máis dunha ronqueta abertos para tocar en re. Agora procederemos a tapar os obturadores e tocarei soamente co ronco. Comprobaremos a afinación do ronco e máis a do punteiro e axustaremos se é preciso. Unha vez feito isto, xa podemos tocar noutra tonalidade adaptando a digitación no punteiro.
E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gusta, dalle o like, suscríbete a canle, visita as nosas redes sociais e, como sempre, vémonos no próximo vídeo. Cando dicía da música francesa, que Jean-Pierre é o máximo exponente tocando ese instrumento, a Jean-Pierre, pois, eu diría que é a persona que máis sabe do mundo de gaitas, pois leva anos animándonos a construir a musette, e quizá algún día, pois, igual é un dos próximos proxectos, non? O sea que, a ver que pasa, non?